Bueno, durante as últimas semanas veñen sucedendo distintos episodios de incendio forestal nos nosos montes. Hoy estamos en Rianxo, acudimos a chamada do noso compañeiro de Rianxo en Común, Juan Losada. Bueno, queremos pôr a disposición de todos os veciños e veciñas pues, para intentar minimizar todos os daños posibles e para estar en continuo contacto con eles para o que sexa preciso. Feijóo non aprendeu nada dos lumes de outubro do ano 2017. 30 medidas que no seu momento denunciamos como medidas de propaganda e que estamos vendo que esa é a realidade. Estamos a finais do mes de marzo e as brigadas de prevención de incendios están nas súas casas en vez de estar todo o inverno traballando e ademais non están executados os plans de protección de faixas dos núcleos rurais e que, polo tanto, poñen en perigo con un incendio forestal destas características non solamente as casas, sino tamén a vida da xente. Reclamamos o fin da propaganda e o comezo, por fin, das medidas efectivas. Un sistema baseado na prevención dos lumes, non na súa extinción, un sistema baseado na multifuncionalidade do monte, na recuperación das terras agrarias, en definitiva, unha ordenación integral do territorio que dea lugar a un sistema no que non se beneficien uns poucos como ENCE das superficies que señan monocultivos forestais, sino que seña un espacio onde todo o mundo poda vivir con dignidade tamén no medio rural.